Ola a todos e todas, benvindos unha vez máis. Eu son Andrea, por se non me coñeces, e hoxe imos fluir cunha clase de yoga, un yoga máis vinyasa. Para mobilizar un poquinho todo o corpo, unha clase express, rápida, para aqueles días onde vexas que non tes tanto tempo como che gustaría. Imos comenzar o principio da esteira, poñendo os pés en paralelo, intentando pisar con todas as dedas a esteira. Activamos ben o abdomen, relaxamos os ombreiros, collemos aire polo nariz, e exhala, levamos os brazos cara ao ceo e ao exhalar flexionamos todo o torso cara ao chan, levando as mans aos lados dos pés. Colle aire, alarga as costas, lonxe, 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 exhala, relaxa. Se non chegas, podes flexionar as pernas. Abrazamos os antebrazos, relaxando ben a testa e realizamos un suave balanceo cara aos lados. Un lado, outro. Relaxa ben o corpo, deixa que as costas se alarguen ben. Deixamos que a gravidade faga o seu. Cambiamos o cruzo dos brazos. Seguimos co balanceo. E imos soltando os brazos, levando a perna dereita nun gran paso cara atrás. Apoiamos o xeonllo na esteira, alargamos as costas, colle aire e ao exhalar, apoiando as dedas da perna dereita, entramos nunha prancha. Activamos ben o abdomen e flexionamos os cóbados, flexionando os xeonllos, levando o peito ao chan. Realizamos unha lixeira extensión e ao exhalar entramos nun can boca abaixo. Podes axudarte nas tús xeonllos. Camiñamos no sitio, movendo as pernas, flexionando os xeonllos, unha e outra, para alargar ben as costas. Centrámonos máis nas costas, ainda que tire as pernas, céntrate máis en alargar as vértebras. Respiramos polo nariz. Exhala. Relaxa os ombreiros. Elevamos a perna dereita diante entre as dúas mans, deixando en liña o xeonllo co nocello. Ao exhalar, levamos a perna esquerda, pés en paralelo, relaxa as costas. Flexiona as pernas, brazos suben por detrás. Cando chegues arriba, colle aire, brazos arriba. Exhala, volve a baixar, flexión cara adiante. Alarga as costas, colle aire. Exhala, relaxa, relaxa a testa tamén. Levamos perna esquerda atrás, nun gran paso, apoia xeonllo, alarga, colle aire, exhala, prancha, activa ben o abdomen, o solo pelviano, flexiona os cóbados, con todo o corpo, lixeira extensión, exhala, can boca abaixo. Podemos seguir camiñando nos sitios, seguindo nos tira, ou seguimos tendo xa o corpo máis quente, podemos quedar un pouco máis en estático. Involucra as cadeiras tamén, levándoos cara a un lado, cara ao outro, para mobilizar todas as costas. Non te quedes só nun sitio, intenta ampliar o rango de movimento, de fluir un pouco máis, sentirte un pouco máis libre. Colle aire, perna esquerda adiante, alarga, colle aire, exhala, levamos a perna dereita adiante, pés en paralelo, relaxamos, relaxa a testa, relaxa os ombreiros, flexiona pernas, mans suben por detrás, colle aire, brazos arriba, exhala, flexión cara abaixo, alargamos as costas, colle aire, exhala, relaxa, man dereita diante dos pés, brazo esquerdo sube para o ceo, a cabeza pode mirar a man ou quedar mirando máis cara ao lateral. Voltamos e levamos a perna dereita atrás nun gran paso. Levamos o peso das cadeiras atrás, estirando a perna esquerda, pero se queda semiflexionada non pasa nada. Leva o peso diante, colle aire, exhala atrás, leva o peso diante, colle aire, exhala atrás, leva o peso diante, colle aire, exhala atrás, leva o peso diante. Abrimos a perna esquerda o lateral, deixando o pé un pouquiño en diagonal para levar todo o torso cara adiante, afastado do corpo, as mans lonxe.
Voltamos, a perna volve ao seu sitio, man esquerda por dentro e brazo dereito arriba, torsión. Alarga ben o peito. Voltamos. Apoiamos as dedas, entramos nunha prancha levando a perna esquerda atrás, flexionamos cóbados, embigo forte, lixeira extensión, colle aire e exhala can boca abaixo. Podemos seguir mobilizando e camiñando no sitio, pero se ves que vas ben, permanece un poquinho máis en estático. Perna dereita adiante, flexiona xeonllo esquerdo, colle aire, exhala, voltamos, esquerda adiante, relaxa as costas, relaxa a testa e subimos cara arriba flexionando pernas, colle aire, exhala, flexión cara adiante, levamos a man esquerda diante dos pés, man dereita arriba, todo o brazo, torsión, abre peito, embigo dentro, man dereita baixa, perna esquerda atrás nun gran paso, flexiona a perna, alarga, colle aire, exhala, peso atrás, estira a perna dereita, colle aire diante, exhala atrás, colle aire diante, exhala atrás, colle aire diante, exhala atrás, colle aire diante, abrimos perna ao lateral e levamos os brazos diante, estirados, afastados do corpo, relaxa a cabeza, relaxa o ombreiro. Se chegas cos antebrazos, senón non pasa nada, simplemente estira. Nota como se estiran as vértebras. E voltamos. Tamén a perna dereita volve ao seu sitio, man dereita por dentro da perna dereita, facendo palanca o cóbado ou o ombreiro co xeonllo, brazo esquerdo arriba. Respira. Exhala, volve. Apoiamos dedas da perna esquerda, prancha, flexiona cóbados, lixeira extensión, exhala, can boca abaixo. Levamos perna esquerda diante entre as dúas mans, flexionamos perna dereita, larga, perna dereita diante, exhala, relaxa, e subimos arriba, colle aire, exhala, baixa mans diante do peito, e relaxa. Vamos a levar a perna dereita de atrás nun gran paso, xirando o nocello cara adentro, o pé, preparando Trikonasana. Brazos abertos, brazo esquerdo, mirada a man esquerda, colle aire, alarga, e ao exhalar, en liña recta, baixamos os brazos cara ao chan, abrimos ben peito, se non chega a man esquerda ao chan, pode suxeitala en calquera parte da perna menos o xeonllo. Baixamos brazo dereito, camiñamos cara adiante, afastando ben os brazos do corpo, pero sen mover as cadeiras do sitio, que as cadeiras estén en liña cos pés, que non estén nin para adiante nin para atrás. Relaxa ben os ombreiros, respira, exhala, agarramos os nocellos, estiramos as costas, e ao exhalar flexiona cóbados, intentando achegar o peito ás pernas ou a testa ao chan, como prefiras. Seguimos xirando cara a perna dereita, xirando o pé, para preparar o outro lado, subindo o brazo esquerdo arriba, colle aire. E exhala. Que non caia a cabeza, colle aire. E exhala. Baixamos a man esquerda ao chan, xiramos todo o corpo a perna dereita e achegamos a outra perna. Baixamos as nalgas ao chan, pero cos pés en paralelo. Quedamos aquí un ratiño. E baixamos o chan ou ben con axuda das mans ou se chegas, perfecto. Estiramos as pernas, pés en paralelo, pés en flex, levamos os brazos arriba, colle aire. Exhala, estira e ata onde te chegue o corpo. Se ben chegas pola cara externa, pola planta dos pés, perfecto. Se non, flexiona un pelín os xeonllos para que te resulte máis fácil estirar aquí o corpo. Colle aire, sube arriba. Flexiona pernas. E volvemos subir arriba nun can boca abaixo. Levamos a perna dereita arriba, pen flex, as más empurran ben o chan, colle aire.
Exhala, embigo forte, colle aire. Exhala, cruzamos a perna dereita por diante da esquerda, pero levando o chan por diante, preparando unha pomba. O pé que quede en flex, se a perna queda 90 perfecto, se non achega un pouquiño máis o pé cara a cadeira esquerda para que resulte un pouco máis fácil a postura. Unha vez aquí podemos quedar coas mans un pouco máis erguidos, cos antebrazos ou ben estirar completamente os brazos no chan. Busca a postura que te resulte máis cómoda, xa que esta pode ser un pouquiño máis intensa na abertura de cadeiras. Unha vez aquí, respira. E ao exhalar, con a axuda das mans, volvemos a can boca abaixo e levamos a perna esquerda cara arriba con pé en flex, as mans se empurran o chan, colle aire. Exhala e levamos a perna esquerda diante en pomba. Respira. Exhala. Respira. Exhala. Caemos cara ao lateral, levando as pernas cara adiante flexionadas. Achegamos ben as nalgas aos pés para tumbarnos boca arriba cos xeonllos ao peito. Abrimos os brazos en cruz e deixamos que as pernas xuntas caian ao lado esquerdo. A testa queda mirando para o teito, para o ceo. Ao exhalar, xeramos as pernas cara ao outro lado, disfrutando desta torsión tan maravillosa, tan pasiva. Podemos incidir un pouquiño máis, axudándonos ca man. Volvemos ao centro, levamos a testa cara aos xeonllos, estira as pernas, exhala. E imos quedando nun Savasana, nun relax final, co corpo relaxado. Invítote a poñer as mans mirando cara ao ceo. Os pés, de forma natural, caen cara aos lados. E unha vez aquí, deixa que o corpo tome os seus pequenos axustes para sentirse completamente relaxado, para interiorizar a práctica de hoxe, para ter un momentiño de silencio, de paz. Invítote tamén a tomar unha respiración profunda polo nariz. Exhala. Podes tomar outra máis, colle aire. Exhala. E unha vez aquí, imos deixar só 2-3 minutiños cos ollos pechados, de centrar toda a nosa atención na respiración, de intentar olvidarnos do entorno. Se non somos capaces, non te preocupes. Simplemente leva toda a túa atención á respiración, notando o movimento que fai o corpo, incluso xogando cos ritmos da respiración, facendo-a máis lenta, pausándoa durante un momento, retendo aire e soltando con calma, con tranquilidade. E moi pouco a pouco imos mobilizando os dedos das mans, dos pés, estirando todo o corpo, desperezándolo, flexionando as pernas, facéndonos unha boliña a un lateral e dende ese lateral subindo cara arriba, poñéndonos nunha posición sentadas cas pernas cruzadas. Unha vez aquí,
Imos rematar cunha apnea. Nesta posición sentada, as mans miran cara adentro, os cóbados cara fora flexionados. Collemos aire polo nariz, exhala pola boca. Collemos aire polo nariz, exhala pola boca, vacía todo o corpo de aire. E cando xa non teñas máis aire dentro do corpo, levamos o embigo cara adentro, abrindo ben as costillas cara aos laterales. 2, 1, inhala, colle aire. Recupera a túa respiración. E agora sí, ata aquí a clase de hoxe. Espero que disfrutarades tanto como a min e vémonos na seguinte clase. Deica logo.